Teño a sorte de vivir na Fonsagrada, unha comarca fermosísima e especial, de profundos vales, que cada amencer se transforman en eternos vales de néboa. É un lugar afastado que limita con Asturias, sen límites, pois a nosa fala adéntrase en territorio veciño caendo en seimeiras asturgalaicas. Quizáis por ese secular afastamento de todos os centros, aquí conservamos aínda oficios e formas de vida curiosas. Un bo exemplo é o dos artesáns do Birimbao, do que podemos ver unha mostra. Da Asociación de Ferreiros con Oliverio Álvarez Lopo. Ferreiro é un dos poucos que fabrican birimbaos, un dos poucos artesáns que fabrican birimbaos. E vainos fazer unha demostración da fabricación. Vamos facer logo un birimbao, vamos con esta colina. Vamos a hacer unha tirabla de 6 milímetros, un cuadrado de 6. Entonces empezamos por facer o agujero da paleta. E logo despois temos que estirar, e imos a despois a cortamos, despois facemos a paleta. Unha vez que está pulido eso, vamos a empezar a facerlo. Ahora temos que estirala aquí polos lados. Para que nos salgan igual temos que ter a mesma distancia desde aquí a aquí e desde aquí a aquí. Para que nos salgan espacios iguales. Vai que você não tem muito cuidado, vai ver a coisa que não vai acontecer. Vai ter a calidade que tem. Encontrar o punto de calor. E estos ferros para que valgan despois hai que facelos despacín para que salgan ben feitiños. Ten que salir o grado da palleta
Ten que salir ben ao medio, ben, por si non despois, se non sale mal isto, non hai maneira de poñer ben a palleta. Non marcha na línea que ten. Eso cando antigamente que chegaba un paisano un círculo que flechaba para o núcleo para poder esa pila con pedazo a mano, con esa pesa que pintará la tienen que mandar ao ferreiro para un piuco, vale? Porque, No molestes. A ver si conseguimos. Dios. Bueno, ahora temos lo curvado. Ahora temos que mirar que nos salga ben, para que nos quede ben centradín aquí. E por aí anda, que nos quede aquí a medida, ¿no? Agora isto vai un pouquinho máis. Se vai un pouquinho máis pequeno, estiras un pouquinho. Retorcelas, para que nos queden as esquinas despois como están estas. E ves, estas ten que quedar as patas así, que nos queden as esquinas por dentro, unha ben frente á outra. Entonces ahora retorcémolas. Mas ahora non faz falta se nos queda. Xa non basta. Vamos ver.
dúas retorcidas xa. Agora vamos curvalas, facerlle a curva de derecha. Porque agora ao amasarlle, o curado vai se desformando. Vamos a estirar unha paleta. Sería todos? Sí. Isto ahora é así de frío non se lle pode petar moito, porque igual rompe. Isto era que facer... Lila, vou poner a apanhar a medida para de toque. Vamos tomar a fazer aqui um pouco. Provando aqui hasta que nos valga aqui. Para non calentala por todo. Como este luminho así pequeno, isto non máis de canto onde fai falta. Mas Fai falta que lume. pois senón non cantamos a todo. Aí o pistola encargaxe por ti así a medida xa, ou non? No, vai o sabotero. Entra un. Yo esta, Oye, hai de todo. Tendo cuartos hai todo o que faga falta. Bueno, Menos a luz ás veces. Onde vai o gaiteiro? Vamos a ver que lle falta que lle sobra. Vai fazer unha caixinha para que? Para que...
Vexe. Ora estamos con Daniel que nos vai interpretar a Muiñeira de Grandes.